miña vinculación co Fechiño parte do ano pasado, que participei na performance sonora que dirixiu Xansil na Pedra que Fala, e entón, pues, nos juntamos un equipo de xente, levamos a cabo pues esa performance que dou lugar pues a propia asociación da Pedra que Fala, a Asociación Ambientalista, e tamén dou lugar ou foi o xerme do Fechiño, do festival de hoxe no que estamos aquí. É unha iniciativa que naceu hai un ano, cando aquí tuvemos a amenaza da instalación dun vertedoiro, e desde aquela intentamos movernos, dar a conocer a zona nas redes. Vin que a Central Folk facía un evento aquí en Fecha, na Pedra que Fala, totalmente ignorantes os demais, o sea, toda a ciudadanía de aquí de que estaban celebrando eso, pero nas redes vino, entón automáticamente xa conectei ca Central Folk e organizábamos nese día, 5 de setembro, unha andaina reivindicativa como asociación a Pedra que Fala, e a vez asistíamos aos actos que facía na Pedra que Fala a Central Folk. Ese foi o inicio do Fechiño. O país está densamente poblado, por moito que existan xa zonas pois que se van baleirando, que van tendo cada vez menos veciñanza, e entón hai que ter un respeto tamén por esas necesidades que ten a veciñanza agora de recibir os que vimos de fora. E por iso é tan bonito ver que se pode sincronizar os intereses artísticos ou científicos por estudar un espazo, unha sonoridade dunha pedra, unha cova, un petróglifo, unha paisaxe, co que os veciños queren transmitir, queren conservar e ao mesmo tempo queren mellorar, porque a maior parte da xente se implica cando ve que iso é positivo para eles. E tamén disfrutan moito vendo que se lles dá outros usos e outros costumes, aquilo que xa está empezando a desaparecer ou máis que desaparecer, a esquecerse.